estou absolutamente e gratamente sorprendida do cambio e da transformación. Non somentes hai espacios para que os vehículos podan seguir circulando con zona de aparcamento, sino que o máis relevante é que isto está pensado para as persoas, para que as persoas ocupen o espacio público. Gracias, alcalde, por ter continuamente ideas, por estar promovendo proxectos para o teu concello, pero tamén para o conxunto da provincia. Estamos sendo capaces de levar a cabo unha transformación como nunca se deu na provincia de Pontevedra. Esta é unha delas financiada 80% por fondos europeos, 20% fondos da Diputación e unha humanización que é o que dape o proxecto estrella e a nosa ambición e a nosa obsesión de poder recuperar como vila termal Ponte Caldelas.